máis que unhas imaxes. O primeiro non o entendes. Non sei como fomos quen de chegar ata aquí. Ver que se curan é o que te mantén en pé. Nós tamén precisamos atención, nós tamén necesitamos aprender, necesitamos que nos formen para sacar adiante nenos e nenas enfermos e enfermas de trastornos da alimentación. No teu círculo de amigos, na túa propia familia, non atopas ninguén que te saiba comprender. Non é crible. Estás moi falto de cariño, hai pouco apoio dos familiares, necesitamos unha mirada, necesitamos máis tempo, máis axuda. Falar. O contacto das familias que teñen máis coñecementos coas que teñen menos. Os erros que cometen outros servirían para que os que veñen detrás non caian nos mesmos. Que mágoa, que pena tan grande non ter sabido que agora sei. Reeducáronme para me saber defender desta enfermidade. Agardo servirlle como esperanza. Eu tamén fun así e lembro o medo, o frío, xa sei máis do que sabía ao principio. A min non me asustan a palabra crónico. Temos que ter un enfermo ben adestrado para que cando teña un baixón sexa quen de volver retomar a vida e volver comezar. Aprendemos a vivilo día a día, a valorar todo. Cada día é especial. Eu quero ser optimista. Teño que dar unha voz de esperanza e dicir que disto se pode sair. Ojalá no te hubiera conocido nunca.